Neste exato momento, enquanto você assiste a este vídeo, o universo está se expandindo. Galáxias se afastam umas das outras a velocidades vertiginosas. O espaço entre elas cresce a cada segundo que passa. Se pudéssemos apertar o botão de retrocesso e voltar no tempo, veríamos todas essas galáxias se aproximando, comprimindo-se cada vez mais. Há 13,8 bilhões de anos, tudo o que existe hoje estava concentrado em um ponto infinitamente pequeno e infinitamente denso. Então, numa fração de segundo menor que qualquer medida de tempo que possamos conceber, esse ponto explodiu. Chamamos isso de grande explosão. Mas aqui está a pergunta que perturba os cientistas há décadas: o que existia antes dessa explosão? E se eu lhe disser que talvez não tenha sido o começo de tudo? Que nosso universo pode ser apenas um capítulo numa história infinitamente mais antiga e mais estranha do que qualquer coisa que você possa imaginar? A própria pergunta parece absurda à primeira vista. Como pode haber un antes se o tempo comezou con a grande explosão? Durante décadas, físicos evitaron esa questão como se fose radioactiva. Albert Einstein construiu as ecuações da relatividade xeral, mas cando ollou para atrás no tempo, encontrou unha singularidade matemática. Un ponto onde súas propias ecuações entraban en colapso e deixaban de facer sentido. Era como chegar ao fin de un mapa antigo onde estaba escrito: "Aquí há dragões". Mas algúns cientistas non conseguen aceitar dragões como resposta final. Eles queren saber o que realmente aconteceu. No ano 2006, o físico británico Roger Penrose, que décadas antes había traballado con Stephen Hawking na física dos buracos negros, propôs algo extraordinario. Ele non estaba apenas especulando. Penrose apresentou ecuações matemáticas rigorosas que suxerían que nosa grande explosão pode ter sido apenas a última de unha secuencia infinita de explosões cósmicas. Imagine un universo que morre e renace eternamente, como unha fénix cósmica. Cada ciclo durando trillóns e trillóns de anos, muito além de cualquier escala de tempo que possamos compreender intuitivamente. Mas Penrose non estaba sozinho nesa busca. Ao redor do mundo, en laboratorios de Princeton, Cambridge, Genebra e Tokio, cientistas comezaron a desenvolver teorías radicalmente diferentes sobre o que podería ter existido antes do noso universo. Algunhas desas ideias parecen saídas de obras de ficción científica. Outras contradicen tudo o que aprendemos sobre como a realidade funciona. E unha delas, en particular, é tan perturbadora que mesmo físicos experientes senten un arrepío ao considerala seriamente. Hoxe você vai descobrir cinco teorías científicas lexítimas sobre o que existía antes da grande explosão. Non estamos falando de especulación vacía ou filosofía abstrata. Cada unha desas ideas está fundamentada en matemática rigorosa e observações astrofísicas reais. Algunhas poden ser testadas experimentalmente nas próximas décadas. Outras talvez permanezan para sempre, além do alcance da verificación directa. Mas todas elas compartillan algo en común. Elas destroen completamente nosa noção intuitiva de que o universo teve un comezo absoluto. Prepárese. O que você está prestes a descobrir vai transformar permanentemente a maneira como você pensa sobre a existencia, o tempo e o lugar da humanidade nesta realidade extraña e maravillosa que chamamos de cosmos. Vamos comezar con a teoría máis antiga e, de certa forma, a máis elegante de todas. Roger Penrose non é cualquier físico teórico. Ele é un dos gigantes da física moderna. En 2020, aos 89 anos, recebeu o Premio Nobel de Física por súas contribuições revolucionarias á teoría dos buracos negros. Cando alguén dese calibre propõe unha teoría radical sobre a orixen do universo, os outros físicos prestan atención, mesmo que a ideia inicial pareza absurda. A teoría de Penrose comeza con unha observación simples sobre o destino final do noso universo. Sabemos que o cosmos está se expandindo, mas non apenas se expandindo. A expansión está acelerando. As galaxias distantes se afastan cada vez máis rápido, impulsionadas por unha forza misteriosa que chamamos de enerxía escura. Se esa aceleración continuar, e todas as evidencias suxeren que continuará, o universo está camiñando para un futuro incrivelmente solitario. Un futuro onde todas as estrelas terão morrido, onde todos os buracos negros terão evaporado através do processo de radiação Hawking, onde restará apenas um vácuo frio e escuro, cheio de fótons de baixa energia vagando eternamente pelo espaço. Penrose chama esse estado final de Era dos Fótons. Nessa era, trilhões e trilhões de anos no futuro, não haverá mais matéria. Sem estrelas, sem planetas, sem átomos. Apenas luz espalhada uniformemente por um espaço infinitamente grande e infinitamente vazio. Parece o fim absoluto de tudo. Mas Penrose viu algo que outros habían ignorado. Na era dos fótons, algo estraño acontece con a xeometría do espazo-tempo. Fótons non experimentan tempo da mesma forma que nós. Para un fotón, viaxar 1 metro ou 1 billón de anos luz é exactamente a mesma coisa. Sen referencia de tempo, sen referencia de escala. En termos matemáticos, o espazo-tempo perde súa estrutura métrica. Non há máis un xeito de medir distancias ou durações de forma absoluta. E é aquí que a máxica acontece. Penrose percebeu que un universo infinitamente vello e infinitamente expandido, cheio apenas de luz, é matemáticamente idéntico a un universo infinitamente xoven e infinitamente denso prestes a explodir nunha grande explosão. Parece loucura, mas a matemática non mente. Se você aplicar as transformações conformes corretas, as ecuações que descreben o fin de un universo se tornan exactamente as mesmas ecuações que descreben un comezo de outro. Pense niso por un momento. O fin do noso universo pode ser o inicio do próximo. Como unha cobra que morde a propia cauda, como un círculo perfeito onde non existe verdadeiramente un comezo ou un fin. Penrose chama iso de cosmoloxía cíclica conforme. Cada ciclo comeza con unha grande explosão e termina nunha era de fótons. Então, a través de un proceso que Penrose aínda está refinando matematicamente, essa era de fótons se transforma suavemente na grande explosão do próximo ciclo. Mas Penrose não parou apenas na matemática abstrata. Ele foi mais longe. Se essa teoria estiver correta, deveria haver evidências, sinais deixados pelo universo anterior, gravados na estrutura do nosso próprio cosmos. Em 2010, Penrose e seu colaborador Vahe Gurzadyan anunciaram que haviam encontrado exatamente isso. Eles analisaram dados da radiação cósmica de fundo em microondas. Esa radiación é o eco da grande explosão, a luz máis antiga que podemos detectar, emitida apenas 380.000 anos após a explosão inicial. Penrose e Gurzadyan alegaron ter identificado padrões circulares concéntricos nesa radiación. Círculos perfeitamente formados que non deberían estar lá segundo a cosmoloxía padrão. Eles argumentaron que eses círculos eran marcas de colisões entre buracos negros supermasivos no universo anterior, ondas gravitacionais tan poderosas que deixaron súa impresión a través da transición entre os ciclos. A comunidade científica reaxiu con ceticismo intenso. Equipes independentes reanalizaron os mesmos dados e chegaron a conclusões diferentes. Algúns dixeron que os círculos eran apenas artefatos estatísticos, padrões aleatorios que nosa mente adora encontrar até en ruído puro. Outros apontaron problemas técnicos na análise de Penrose. Até hoxe, a detección deses círculos permanece controversa. Non há consenso sobre se eles son reais ou ilusorios. Mas vamos ser honestos sobre algo importante. Mesmo que os círculos específicos que Penrose detectou sexan cuestionáveis, a teoría subyacente continúa matemáticamente elegante e internamente consistente. Ela resolve diversos problemas conceituais da cosmoloxía moderna. Por exemplo, ela explica por que o universo comezou en un estado de baixa entropía altamente organizado. Na cosmoloxía padrão, iso é simplesmente asumido sen explicación. Mas na teoría de Penrose, cada ciclo redistribui a entropía de unha forma que prepara o palco para o próximo. Você pode estarse preguntando: se os ciclos son infinitos, como comezaron? Penrose ten unha resposta sorprendente. Eles nunca comezaron, sempre existiran. O tempo non ten inicio nin fin, apenas unha secuencia eterna de renascimentos cósmicos. Para algunhas persoas, iso é filosófica e espiritualmente reconfortante. A idea de que o universo non surxiu do nada absoluto, mas é parte de unha cadeia eterna de existencia. Para outros, é profundamente perturbador. Un cosmos sen orixen, sen propósito último, apenas ciclos intermináveis de criación e destruición. Mas a teoría de Penrose non é a única tentativa de responder a preguntas sobre o que veio antes. Há outras ideas igualmente fascinantes e igualmente estrañas. E algunhas delas vén de un lugar completamente diferente da física: a teoría das cordas e das dimensões extras. Agora precisamos falar sobre algo que desafía completamente nosa intuición sobre o espazo. Durante toda a súa vida, você asumiu que o universo ten tres dimensões espaciais: comprimento, largura e altura. Adicione o tempo como a cuarta dimensão e você ten o espazo-tempo cuadridimensional de Einstein. Mas e se houber máis dimensões? Dimensões que simplemente non podemos ver ou sentir porque estamos presos en apenas tres delas. Essa não é apenas fantasia. É uma previsão central da teoria das cordas, uma das tentativas mais ambiciosas da física moderna de unificar a mecânica quântica com a relatividade geral. A teoria das cordas sugere que o universo tem pelo menos 10 ou 11 dimensões. A maioria delas está enrolada em si mesmas, em escalas tão pequenas que são completamente invisíveis para nós. Mas algumas podem ser grandes, até infinitas. No início dos anos 2000, físicos como Paul Steinhardt, da Universidade de Princeton, e Neil Turok, da Universidade de Cambridge, desenvolveram uma ideia radical baseada nessa geometria de dimensões extras. Eles propuseram que nosso universo tridimensional é, na verdade, uma membrana. Uma membrana tridimensional flutuando em um espaço de dimensões mais altas que eles chamaram de volume dimensional. Imagine uma folha de papel flutuando no ar. Para uma formiga vivendo na superfície bidimensional dessa folha, toda a realidade é bidimensional. Ela não tem conceito da terceira dimensão ao redor dela. Agora imagina que somos as formigas. Nosso universo inteiro, com todas as suas galáxias e estrelas, é apenas a superfície de uma membrana tridimensional. E ao nosso redor, em dimensões que não podemos perceber, pode haver outras membranas, outros universos flutuando no mesmo espaço de dimensões superiores. Steinhardt e Turok foram além. Eles sugeriram que essas membranas não são estáticas. Elas se movem e, ocasionalmente, elas colidem. Quando duas membranas colidem, a energia da colisão é tão imensa que gera matéria e radiação. Para os seres vivendo na superfície de uma dessas membranas, essa colisão pareceria exatamente como uma grande explosão. Uma explosão súbita de energia do nada, criando todas as partículas e forças que compõem seu universo. Mas, na realidade, não seria o começo do tempo. Seria apenas mais uma colisão em uma sequência eterna de colisões. As membranas existem eternamente no volume dimensional. Elas se aproximam, colidem, se afastam e eventualmente se aproximam novamente. Cada colisão gera uma nova grande explosão em cada membrana. O universo é cíclico, mas não no sentido de Penrose. Aqui os ciclos são impulsionados por colisões em dimensões extras. A beleza dessa teoria é que ela resolve o problema da singularidade. Na cosmoloxía padrão, quando olhamos para trás até a grande explosão, chegamos a um ponto onde a densidade e a temperatura se tornam infinitas. As leis da física entram em colapso. Não podemos calcular nada. Mas na teoría das membranas não há singularidade. A densidade e a temperatura durante a colisão são enormes, mas finitas. As ecuações continuam funcionando. Podemos, en principio, calcular o que aconteceu. No ano 2001, Steinhardt e Turok publicaram sua teoría do universo ekpirótico. O nome vem de uma antiga filosofía grega estoica sobre ciclos cósmicos de destruição e renascimento a través do fogo. Eles mostraram como uma colisão de membranas poderia producir exatamente o tipo de flutuações quânticas que vemos na radiação cósmica de fundo. Essas flutuações são as sementes que eventualmente se tornaram as galáxias. A teoría facía previsións específicas sobre a natureza dessas flutuações que poderían, en principio, ser testadas. E foram testadas. En 2013, o satélite Planck da Axencia Espacial Europeia mapeou a radiación cósmica de fundo con precisão sen precedentes. Os resultados foram mistos para a teoría ekpirótica. Algumas previsões foram confirmadas, outras não. A teoría precisou ser modificada e refinada, mas ela não foi descartada completamente. Versões atualizadas ainda são consideradas viáveis. Há algo profundamente perturbador nessa ideia. Se nosa realidade tridimensional é apenas uma membrana flutuando em um espaço de dimensões superiores, então literalmente tudo o que podemos ver, tocar ou medir está confinado a essa membrana. As outras dimensões existem ao nosso redor, mas são completamente inacessíveis. Poderia haber outras membranas, outros universos, a apenas milímetros de distancia de nós na direção de uma dimensão extra. E jamais poderíamos alcançá-los ou detectá-los diretamente, exceto talvez pela gravidade. A teoría das cordas prevé que a gravidade, ao contrario das outras forzas, pode vazar entre membranas. Iso podería explicar por que a gravidade é tão máis fraca que as outras forzas fundamentais. A maior parte da forza gravitacional estáse espallando pelas dimensões extras. Algúns físicos propuseron experimentos para detectar esa gravidade extradimensional, mas até agora nada foi confirmado. Você percebe o que iso significa? Pode haber bilións ou trilións de universos paralelos separados de nós apenas por unha distancia ínfima nunha dimensão que non podemos perceber. Cada un con súas propias leis da física, súa propia historia cósmica. E de vez en cuando eses universos coliden, xerando novas grandes explosões. A nosa grande explosão pode ter sido exatamente unha desas colisões há 13,8 bilións de anos. E daqui a trillóns de anos pode acontecer novamente. Mas espere, as coisas estão prestes a ficar aínda máis estrañas. Porque a próxima teoría que vamos explorar suxere que antes da grande explosão non había un universo morto esperando para renacer. Había un multiverso. Un número infinito de universos borbullando simultaneamente de un campo cuántico eterno. E o noso? É apenas unha bolla insignificante nun oceano infinito de realidades. A inflación cósmica é unha das ideas máis ben sucedidas da cosmoloxía moderna. Proposta no inicio dos anos 80 por físicos como Alan Guth, do Instituto de Tecnoloxía de Massachusetts, e Andrei Linde, da Universidade de Stanford, a inflación resolve varios problemas da teoría padrão da grande explosão. A idea central é simples. Nos primeiros momentos após a grande explosão, o universo pasou por unha expansão exponencialmente rápida. En unha fração infinitesimal de segundo, unha rexión do espazo menor que un átomo se expandiu para un tamaño maior que unha galaxia. Esa expansão superrápida explica por que o universo observável é tão uniforme, porque a radiación cósmica de fundo ten quase exactamente a mesma temperatura en todas as direções que ollamos, porque non vemos monopolos magnéticos que teorías de partículas prevén. A inflación tornouse parte da cosmoloxía padrão. Mas há un problema. Un problema que a maioría dos libros didácticos non menciona. A inflación pode nunca parar. Déixeme explicar. O campo cuántico que impulsiona a inflación, chamado de campo inflacionario, non decai uniformemente en todos os lugares. En algunhas rexións do espazo, ele decai rapidamente e a inflación para. Esas rexións se tornan universos normais como o noso, onde a materia se condensa, as estrelas se forman e a vida pode eventualmente surxir. Mas en outras rexións, o campo inflacionario flutúa cuánticamente para cima antes de decair. Nesas rexións, a inflación continúa, e aquí está o ponto crucial. A matemática mostra que as rexións onde a inflación continúa se expanden muito máis rápido do que as rexións onde ela para. Entón, mesmo que a maior parte do volume do espazo eventualmente pare de inflar e forme universos, sempre há rexións onde a inflación está criando aínda máis espazo. O proceso nunca termina, é eterno. Andrei Linde foi un dos primeiros a perceber as implicações diso no final dos anos 80. Ele chamou de inflación eterna caótica. Imagine un océano infinito de espazo en inflación. Ocasionalmente, bollas se forman nese océano cuando o campo inflacionario decai localmente. Cada bolla é un universo, un cosmos inteiro con súas propias propiedades físicas. O noso universo é apenas unha desas bollas, unha entre infinitas. Mas fica mellor, ou pior, dependendo da súa perspectiva. Dentro de cada bolla, as leis da física poden ser diferentes. A constante cosmolóxica, a forza da gravidade, as masas das partículas fundamentais. Tudo pode variar de bolla para bolla. Algúns universos bolla poden ter física tão diferente que a materia non consegue se formar. Outros poden estar xeios de enerxía escura tão intensa que se rasgan en trilionésimos de segundo. E algúns, raros, poden ter exactamente as condições necesarias para a vida. Nós estamos en un deses raros universos habitáveis, non porque fomos especialmente criados, mas simplemente porque eses son os únicos lugares onde seres conscientes poden evoluir para facer preguntas sobre a orixen do cosmos. É unha explicación puramente estatística para o aparente axuste fino das constantes físicas. Mas aquí está a pregunta perturbadora. Se a inflación é eterna, cando ela comezou? A resposta matemática é surpreendente. En 2003, Arvind Borde, Alan Guth e Alexander Vilenkin publicaron un teorema que mostraba que a inflación eterna non pode ser infinitamente antiga. Mesmo que sexa eterna para o futuro, criando universos para sempre, ela debe ter tido un comezo no pasado. Algo iniciou o campo inflacionario. Mas o que? Algúns físicos argumentan que o universo podería ter comezado nunha flutuación cuántica espontánea do nada. Literalmente do nada. Non do espazo vacío, mas da ausencia total de espazo, tempo, materia e enerxía. Unha instabilidade cuántica no vacuo que xerou o primeiro campo inflacionario e deu inicio á inflación eterna. Outros físicos achan esa idea profundamente insatisfactoria. Como pode algo vir do absolutamente nada? Non viola as leis máis fundamentais da física? E a resposta é: depende de como você define nada e quais leis você considera máis fundamentais. Na mecánica cuántica, o vácuo non é realmente vacío. Está fervillando con partículas virtuais que aparecen e desaparecen constantemente. Flutuacións de enerxía que violan temporariamente a conservación de enerxía grazas ao principio da incerteza de Heisenberg. Vilenkin argumentou que unha flutuación cuántica suficientemente grande podería criar un pequeno pedazo de espazo-tempo en inflación. Ese pedazo entón se expandiría exponencialmente, gerando todo o noso cosmos e potencialmente infinitos outros. Ele chama iso de escenario do universo a partir do nada. Matemáticamente funciona. Filosóficamente é desconcertante. Stephen Hawking tiña unha abordaxe diferente. Ele propôs que no instante da grande explosão, o tempo tiña unha natureza imaginaria. No sentido matemático literal, usando números complexos para descrever o tempo próximo á orixen, as ecuacións da relatividade xeral se comportan de forma diferente. A singularidade desaparece. O universo non ten un comezo real no tempo, da mesma forma que a superficie da Terra non ten un ponto inicial. Você pode viaxar para o sul indefinidamente até chegar ao polo sul, mas non há unha borda onde o sul acaba. Da mesma forma, você pode voltar no tempo até a grande explosão, mas non há un momento antes diso, porque o propio conceito de antes deixa de ter significado. Hawking apresentou esa idea en seu libro Unha breve historia do tempo. Ele escreveu que si esa proposta estivese correta, o universo sería completamente autocontido, sen fronteiras ou bordas, sen comezo ou fin. Apenas existiría, e entón preguntou: cual sería o papel de un criador? É unha pregunta que moitos físicos preferen evitar, porque mistura ciencia con filosofía e teoloxía. Mas non podemos evitala honestamente. Se o universo realmente surciu de unha flutuación cuántica do nada, ou se sempre existiu en algunha forma cíclica ou de multiverso, o que iso significa para a nosa comprensión de propósito e significado? Aquí está algo que precisa ser dito. Eu sei o que você está pensando agora. Tudo iso soa como pseudociencia, como fantasía disfrazada de física. Você ten razón en ser cético. A historia está cheia de ideas que parecían científicas, mas eran apenas especulación vacía. Mas aquí está a diferenza crucial. Cada teoría que estamos discutindo ven de ecuacións matemáticas rigorosas, de físicos gañadores do Nobel, de previsóns que poden, en principio, ser testadas. Non estamos falando de filosofía de poltrona. Estamos falando de ciencia real, tentando responder a pregunta máis difícil que existe. E aínda non chegamos á teoría máis perturbadora de todas. A cuarta teoría que vamos explorar desafía algo aínda máis fundamental que tudo o que discutimos até agora. Ela questiona se a grande explosão foi mesmo unha explosão. Imagine un elástico sendo esticado. Você puxa, puxa, puxa até que non aguenta máis. E entón o que acontece? Ele volta. Retorna á súa forma orixinal con forza explosiva. Agora imagine que o universo inteiro funciona así. Que antes da grande explosão, había un universo anterior entrando en colapso, contraíndose cada vez máis, aproximándose de unha singularidade. Mas en vez de colapsar completamente nun ponto infinitamente denso, algo cuántico aconteceu. O universo ricochetea, salta de volta nunha expansão violenta que observamos como a grande explosão. Esa é a teoría do grande ricochete. E non é nova. Físicos especulan sobre universos que se expanden e contraen desde os anos 30. Mas había un problema fatal. As ecuações da relatividade xeral de Einstein prevén que durante o colapso, O universo eventualmente atinge uma singularidade. Um ponto onde a densidade se torna infinita e todas as leis da física param de funcionar. Não há ricochete. Há apenas colapso terminal. Mas então veio a gravidade cuántica. No início dos anos 2000, físicos traballando numa abordaxe chamada gravidade cuántica em laços começaram a aplicar princípios cuánticos ao propio tecido do espaço-tempo. Martin Bojowald, da Universidade Estadual da Pensilvânia, foi um dos pioneiros. Ele mostrou que quando você trata o espaço-tempo como cuantizado, feito de minúsculos blocos discretos em vez de ser perfeitamente contínuo, algo extraordinário acontece durante o colapso. A medida que o universo encolhe e a densidade aumenta, efeitos cuánticos se tornam cada vez mais importantes. Em densidades extremas, próximas mas não infinitas, a pressão cuántica começa a dominar. Essa pressão não apenas para o colapso, ela o reverte. O universo ricochetea numa nova expansão. A grande explosão não é o começo do tempo, é o ponto de inflexão entre um universo em colapso e um universo em expansão. Pense nas implicações disso por um momento. Se verdadeiro, significa que houve um universo completo antes do nosso, com suas próprias galáxias, estrelas, talvez até vida e civilizações. Tudo isso colapsou, comprimiu-se a densidades inimagináveis e então ricocheteou para formar nosso universo. E o universo antes daquele também ricocheteou de um anterior. E assim por diante, numa cadeia infinita de ricochetes cósmicos. Mas há uma diferença crucial entre essa teoria e a cosmologia cíclica de Penrose. No grande ricochete, a informação pode passar através do ponto de inflexão. O universo anterior deixa marcas no nosso, não apenas em padrões estatísticos na radiação cósmica de fundo, mas potencialmente em estruturas de larga escala, na distribuição de galáxias, talvez até em anomalias que ainda não sabemos como interpretar. Em 2006, Abhay Ashtekar e outros pesquisadores da Universidade Estadual da Pensilvânia publicaram cálculos detalhados mostrando como o ricochete funcionaria matematicamente. Eles demonstraram que a singularidade da grande explosão é resolvida, substituída por uma ponte cuántica conectando dois universos clásicos através de uma fase de densidade extrema mais finita. A questão é: podemos testar isso? E, surpreendentemente, a resposta pode ser sim. A teoria do grande ricochete faz previsões específicas sobre a polarização da radiação cósmica de fundo, sobre as ondas gravitacionais primordiais que deveriam ter sido xeradas durante o ricochete. Experimentos como o telescopio espacial BICEP nas próximas décadas podem detectar essas assinaturas ou refutalas completamente. Mas há algo perturbador nessa teoria que raramente é discutido abertamente. Se o universo ricocheteou infinitas veces no passado e continuará ricocheteando infinitas veces no futuro, então tudo que existe agora já existiu antes. Não exatamente da mesma forma, porque pequenas variações cuánticas garantem que cada ciclo é ligeiramente diferente. Mas estatisticamente, em algum ciclo anterior suficientemente distante, debe ter habido uma Terra, um você, esta conversa que estamos tendo agora. E acontecerá novamente, daqui a um número incompreensível de ciclos no futuro. A eternidade do retorno, não como metáfora filosófica, mas como consequência inevitável da física. Friedrich Nietzsche teria ficado simultaneamente fascinado e horrorizado. Você consegue lidar com essa ideia? Que sua vida, com todas as suas alegrias e tristezas, suas escolhas e consequências, se repetirá infinitas veces? Não como reencarnação mística, mas como simples matemática de um universo ricocheteante eternamente? Alguns acham essa ideia profundamente significativa, outros a consideram a forma mais sutil de nihilismo. Mas ainda não chegamos à teoria mais assustadora, porque existe uma quinta possibilidade, uma que poucos cientistas discutem publicamente porque as implicações são tão perturbadoras que desafiam nossa sanidade. Prepárese. O que vem agora pode mudar permanentemente como você vê a realidade. Esta teoria não tem um nome oficial, poucos físicos a defendem abertamente, mas ela surge inevitavelmente quando você leva certas ideias da física cuántica às suas conclusões lógicas extremas. E é absolutamente aterrorizante. Aqui está a ideia central. E se o nada nunca existiu? E se sempre houve algo? Não um universo físico com galáxias e átomos, mas um campo cuántico fundamental. Um vácuo eterno, fora do tempo, Fora do espaço, mas vibrando com energia potencial infinita. E de vez em quando, por pura flutuação quântica, pedaços desse vácuo eterno transitam para universos físicos como o nosso. Frank Wilczek, ganhador do Nobel de Física em 2004, chegou perto de articular essa ideia em varios artigos técnicos. Ele chamou de vácuo mãe, um estado fundamental eterno do qual todos os universos emergem como excitações temporárias. Nosso universo não começou, ele emergiu. E um dia, depois que todas as estrelas morrerem e todos os buracos negros evaporarem, ele voltará ao vácuo mãe. E então, outro universo emergirá. E outro, e outro. Mas aqui está a parte que mantém alguns físicos acordados à noite. Se o vácuo mãe é eterno e sempre esteve xerando universos, então ele xa xerou todos os universos possíveis. Não apenas uma vez, mas infinitas vezes. Porque quando você tem eternidade, até probabilidades infinitesimalmente pequenas se tornam certezas. Isso significa que em algum lugar no vácuo eterno existe uma flutuação quântica que xerou um universo exatamente como o nosso. Com a mesma Terra, o mesmo você, lendo exatamente estas palavras neste exato momento. E não apenas um, infinitos deles, porque infinito menos infinito ainda é infinito. Alexander Vilenkin, que mencionamos antes, levou essa ideia ainda mais longe. Ele argumentou que uma vez que você aceita a inflação eterna e o multiverso, você é forçado a aceitar que literalmente tudo que é fisicamente possível existe em algum lugar, incluindo universos onde as leis da física são apenas ligeiramente diferentes das nossas. E universos onde você tomou a decisão oposta em cada encruzilhada da sua vida. Em 2007, Vilenkin publicou um artigo com um título inocente, mas implicações devastadoras. Ele calculou que em um multiverso eterno, o número de civilizações que existem flutuando como cérebros de Boltzmann, estruturas conscientes que se formaram espontaneamente por pura flutuação quântica, sem nunca ter evoluído biologicamente, excedem muito o número de civilizações que evoluíram normalmente através de estrelas e planetas. Deixe isso penetrar. Se Vilenkin está certo, é estatisticamente mais provável que você seja um cérebro de Boltzmann, uma alucinação quântica temporária flutuando no vácuo, do que um humano real com uma história e um futuro. Suas memórias, fabricadas pela flutuação. Sua família, ilusões. O universo ao seu redor, uma miragem prestes a evaporar de volta ao nada de onde veio. Esta é a chamada paradoxo dos cérebros de Boltzmann, e ninguém tem uma solução satisfatória para ele. Alguns físicos argumentam que debe haber algo errado com nossas teorias se elas levam a conclusões tão absurdas. Outros dicen que talvez a conclusão não sexa absurda, talvez sexa apenas verdadeira e inaceitável. Sean Carroll, do Instituto de Tecnologia da Califórnia, pasou anos tentando resolver esse paradoxo. Ele propôs que talvez o vácuo eterno não sexa realmente eterno no passado, apenas no futuro. Que debe ter habido um começo especial, um estado inicial de baixa entropia que tornou cérebros de Boltzmann improváveis em comparação com universos normais. Mas então estamos de volta á pergunta original. O que causou esse estado inicial especial? Outros físicos tomam uma posição ainda mais radical. Don Page, que trabalhou com Stephen Hawking, sugeriu que talvez devésemos simplesmente aceitar que vivemos num multiverso infinito onde todas as posibilidades são realizadas e que nossa experiencia de ter um passado coherente e memórias consistentes é apenas a seleção antrópica em ação. Claro que observamos um universo com história consistente, porque é o único tipo de universo onde observadores como nós podem existir para observar. Mas isso não resolve o problema emocional e filosófico. Se tudo que é possível acontece em algum lugar, então suas escolhas não importam verdadeiramente. Para cada versão de você que faz a escolha certa, há uma que faz a errada. Para cada vida bem vivida, há uma desperdiçada. O livre arbítrio, se existe, é multiplicado e diluído através de infinitas variações até perder qualquer significado único. E ainda há algo pior, algo que a maioria dos divulgadores de ciência evita mencionar porque é simplesmente perturbador demais. Há verdades desconfortáveis na cosmologia moderna que raramente saem dos artigos académicos para o discurso público. Não porque haxa uma conspiração, mas porque são profundamente inquietantes e não temos boas respostas para elas. Primeira verdade incómoda. Não sabemos o que é 95% do universo. Chamamos 27% de matéria escura e 68% de enerxía escura. Mas eses são apenas nomes para a nosa ignorancia. Nós literalmente não facemos ideia do que a maior parte da realidade é feita. Imagine un médico dicendo que entende 5% do corpo humano e está apenas supondo sobre o resto. Você confiaría no diagnóstico dele? Segunda verdade incómoda. A constante cosmológica, a densidade de enerxía do vácuo que impulsiona a expansión acelerada do universo, teñe un valor que non debería existir. Cálculos teóricos baseados na mecánica cuántica prevén que debería ser 120 ordens de magnitude maior do que observamos. Iso non é un pequeno erro de arredondamento, é a pior previsión na historia da física, e ninguén sabe por qué. Terceira verdade incómoda. Todas as cinco teorías que discutimos hoxe son matemáticamente consistentes, mas empíricamente non testáveis en súas formas completas. Podemos testar pequenos aspectos de cada unha, mas a questão fundamental sobre o que veio antes da grande explosão pode estar permanentemente além de nosa capacidade de verificación experimental. Por qué? Porque cualquier información do universo anterior, se existiu, tería que pasar a través da grande explosão. E a grande explosão, con súas densidades e temperaturas extremas, é unha barreira de información quase perfeita. É como tentar reconstruir a mensaxe original de un papel que foi queimado, moído en pó, disolvido en ácido e entón recristalizado. Técnicamente posíbel? Tal vez. Prácticamente realizábel? Improbável. En 2016, unha equipe internacional de cosmólogos publicou un artigo honesto demais para conforto. Eles argumentaron que podemos estarnos aproximando dos limites fundamentais do coñecimento científico sobre a orixen do cosmos, que certas questões poden ser, por súa propia natureza, imposíveis de responder a través do método científico. Non porque sexan místicas ou sobrenaturais, mas simplesmente porque a evidencia necesaria foi irrevogavelmente destruída ou está eternamente alén de noso horizonte observacional. E entón há o problema da medición cuántica aplicada ao universo como un todo. Na mecánica cuántica, observadores colapsan funções de onda en estados definidos. Mas quen observa o universo? Quen colapsa a súa función de onda? Algúns físicos como John Wheeler propuseron que o universo se torna definido a través de un loop de autoconsistencia temporal. Que observadores futuros retroactivamente tornan real o pasado ao observalo. Que sen consciencia, o universo existe apenas como unha néboa de posibilidades non realizadas. Se iso soa como misticismo oriental disfrazado de física, ben, Wheeler era un dos físicos máis respeitados do século XX. Ele cuñou os termos buraco negro e buraco de miñoca. Ele non era dado a devaneios filosóficos tolos, mas ele levou a mecánica cuántica a serio, máis a serio que a maioría. E as conclusões o levaron a lugares extraños. Cuarta verdade incómoda, tal vez a máis perturbadora de todas. Varias das teorías cosmolóxicas que discutimos prevén que noso universo eventualmente terminará nunha morte térmica. Un estado de equilibrio máximo onde non há máis gradientes de enerxía disponíveis para facer cualquier coisa acontecer. Sen estrelas, sen vida, sen pensamento, sen mudanza. Apenas un vacuo frío en equilibrio perfeito, existindo por toda a eternidade. Mas aquí está a reviravolta verdadeiramente horrível. O teorema da recorrencia de Poincaré da termodinámica estatística diz que se você esperar tempo suficiente, cualquier sistema en equilibrio eventualmente flutuará de volta para cualquier estado anterior, incluindo estados con baixa entropía, incluindo estados con estrutura, vida e conciencia. Cuánto tempo você tería que esperar? Roger Penrose calculou. O número é tão grande que escrevelo en notación decimal enchería libros. É aproximadamente 10 elevado a 10 elevado a 2,10 elevado a 10 elevado a 2,4. Un número tan absurdamente imenso que non cabe na nosa comprensión, mas non é infinito. E eternidade é máis longa que cualquier número finito. Entón, se o universo realmente ten un futuro eterno, eventualmente, apenas por flutuación cuántica aleatoria, ele recriará tudo que xa existiu, incluindo você, incluindo este momento. Non como reencarnación mística, mas como simples estatística de sistemas infinitos. Você viverá esta vida novamente, e novamente, e novamente. infinitas vezes, através de eras incompreensíveis de tempo vazio. Friedrich Nietzsche intuiu isso filosoficamente no século XIX. Ele chamou de eterno retorno, e disse que a questão mais importante que qualquer pessoa pode fazer é: se soubesse que sua vida se repetiria exatamente assim infinitas vezes, você a viveria diferente? Seria capaz de dizer sim à vida em toda sua glória e todo seu horror, sabendo que cada escolha ecoa eternamente? Agora a física moderna sugere que Nietzsche pode ter estado mais certo do que ele jamais imaginou. Não metaforicamente, literalmente. Então, para onde isso nos deixa? Exploramos cinco teorías radicalmente diferentes sobre o que existía antes da grande explosão. A cosmoloxía cíclica conforme de Penrose, con seus universos morrendo e renascendo a través de transformacións geométricas. As membranas colidindo en dimensións extras, de Steinhardt e Turok. A inflación eterna de Linde criando infinitos universos bolla. O grande ricochete cuántico de Ashtekar e Bojowald. E o vácuo eterno de Vilenkin, do cual todos os universos posíveis emerxen como flutuacións. Cual delas está correcta? A resposta honesta é que non sabemos, e tal vez nunca saibamos con certeza. Cada teoría é matemáticamente consistente, cada unha resolve algúns problemas enquanto cría outros. Cada unha leva implicacións filosóficas que desafían nosa sanidade. Mas há algo que todas compartillan. Todas suxeren que a grande explosón non foi o comezo absoluto, que algo existía antes, que nosa pregunta máis fundamental sobre a orixen de tudo pode estar baseada nunha premisa falsa. E iso, de certa forma extraña, é reconfortante. Non somos as primeiras preguntas que o universo fez sobre sí mesmo. E probablemente non seremos as últimas. Somos parte de unha historia moito maior e máis antiga do que xamais imaginamos. Unha historia que pode non ter comezo nen fin. Apenas capítulos infinitos de materia se organizando, se tornando consciente de sí mesma, facendo preguntas imposíveis, e entón se disolvendo de volta no cosmos do cual emerxiu. Mas existe algo profundamente humano niso tudo que precisa ser dito. Você pode estar pensando: "Tudo ben, esas teorías son fascinantes, mas o que elas teñen a ver con miña vida? Eu aínda preciso acordar amañá, ir traballar, pagar contas, lidar con problemas reais. O que importa se o universo teve un comezo ou sempre existiu?" Esa é unha pregunta xusta e merece unha resposta honesta. Aquí está por que iso importa. Cada unha desas teorías cosmolóxicas non é apenas sobre o pasado distante do universo. É sobre a natureza fundamental da realidade. E a natureza fundamental da realidade determina quen você é e o que você pode se tornar. Se Penrose estiver certo e vivemos nun universo cíclico eterno, entón a morte non é o fin absoluto que tememos. É apenas unha transición. Non no sentido relixioso de unha alma inmortal, mas no sentido físico de que a materia e enerxía que compoen você serán recicladas a través de ciclos cósmicos futuros. Os átomos do seu corpo, forxados no corazón de estrelas que morreron bilións de anos antes de você nacer, serán forxados novamente en estrelas futuras. E tal vez, en algún ciclo distante alén de cualquier comprensión, algo semellante a você emerxirá novamente. Se a teoría das membranas estiver correcta e existen universos paralelos separados de nós apenas por dimensións extras invisíveis, entón a realidade é infinitamente máis vasta e extraña do que cualquier coisa que posamos ver. E tal vez haya versões de você neses outros universos, non copias exactas, mas variações. Versões que fixeron escollas diferentes, viveron vidas diferentes, tornáronse persoas diferentes. Iso non torna as súas escollas menos importantes, tórnaas máis importantes, porque en algún lugar, en algunha membrana, há unha versión de você que fez a escolla certa e outra que fez a errada. E você está escollendo agora cual desas versões será você. Se Linde e a inflación eterna estiveren correctos e vivemos nunha bolla nun multiverso infinito de bollas con diferentes leis da física, entón somos incribelmente sortudos. A vasta maioría das bollas son estéreis, sen vida, sen complexidade, sen beleza. Nascemos nunha das raras bollas onde a física conspirou para permitir estrelas, planetas, evolución e consciencia. Você é unha imposibilidade estatística que conseguiu acontecer. Haxa de acordo. Se o grande ricochete é real e o universo está destinado a colapsar e ricochetear eternamente, Então o futuro distante não é vacío. É cheio de possibilidades. Trilhões de anos a partir de agora, depois que nossa civilização for esquecida, depois que a Terra for engolida pelo sol moribundo, depois que a própria galáxia se dispersar, o universo não terminará, ele se renovará. E quem sabe que formas de vida e consciência emerxirão desse universo renovado. Talvez elas olhem para trás a través dos ecos do ricochete e percebam que algo esteve aqui antes. Talvez elas se perguntem sobre nós da mesma forma que nos perguntamos sobre o que veio antes. E se a teoría mais perturbadora está correta, se vivemos num vácuo eterno que gera todas as possibilidades, então literalmente nada que você faça importa no sentido cósmico. Mas também significa que tudo importa no sentido pessoal. Porque esta é sua experiência. Esta é sua consciência. Este é seu momento de existir. E mesmo que existam infinitas versões de você e infinitos universos fazendo infinitas escolhas, esta versão aqui e agora é a única que você tem acesso direto. Viva esta vida como se fosse a única, porque para você é. Vê o padrão? Não importa qual teoría cosmológica está correta, todas levam à mesma conclusão prática. Você importa. Suas escolhas importam. Sua consciência é preciosa precisamente porque é efêmera. Porque um dia, muito em breve na escala cósmica, você não estará mais aqui. E o universo continuará sem você. Mas por este breve momento de tempo geológico insignificante, você existe. E isso é extraordinário. Em meio a toda essa incerteza cosmológica, há algumas coisas que sabemos com confiança. Fatos que não dependem de qual teoría sobre o antes da grande explosão está correta. Sabemos que você é feito de estrelas. Literalmente. O carbono nos seus músculos, o cálcio nos seus ossos, o ferro no seu sangue. Todos foram forxados em fornalhas nucleares no coração de estrelas masivas que explodiram bilhões de anos atrás. Você é poeira estelar reorganizada de uma forma que consegue pensar sobre seu próprio origen. Carl Sagan disse isso há décadas. Ainda é verdade. Ainda é surpreendente. Sabemos que a complexidade pode emerxir da simplicidade. As leis da física são surpreendentemente simples. Você pode escrever as equações fundamentais que governam o universo inteiro em apenas algumas linhas. E ainda assim, dessas regras simples emerxe toda a riqueza infinita da realidade. Galáxias, planetas, oceanos, florestas, cérebros, poesía, amor, ciência. Tudo isso surxe de prótons, nêutrons, elétrons e as forzas que axem entre eles. Se o universo pode facer isso a partir de componentes tão simples, o que mais podemos criar? Sabemos que o cosmos tem aproximadamente 13,8 bilhões de anos, que comezou numa grande explosão, independentemente do que veio antes, que se expandiu, esfriou, formou as primeiras estrelas apenas algumas centenas de milhões de anos depois. Que essas estrelas criaram elementos pesados e os espalharam pelo espaço quando morreram. Que xerações de estrelas viveram e morreram antes que nosso Sol nascesse há 4,6 bilhões de anos. Que a Terra se formou pouco depois, um planeta de rocha fundida que esfriou lentamente. Que a vida surxiu surpreendentemente rápido, possivelmente xa há 3,8 bilhões de anos. Que essa vida levou bilhões de anos para evoluir, de células simples para organismos complexos. Que há apenas algumas centenas de milhares de anos, uma espécie de macaco bípede comezou a facer perguntas sobre as estrelas. Essa espécie somos nós. E em apenas algumas décadas, pasamos de olhar para o céu com admiração a enviar sondas para os confins do sistema solar. De especular sobre a natureza das estrelas a mapear a radiação cósmica de fundo que ecoa desde o início do tempo. De imaginar outros mundos a detectar milhares de planetas orbitando estrelas distantes. E sabemos algo mais. Algo que debería encher cada um de nós com um senso de urxência e responsabilidade. Somos, até onde podemos dizer, a única forma de vida inteligente no universo observável. Isso pode mudar. Talvez haxa civilizações alienígenas lá fora que ainda não detectamos. Ou talvez estejamos realmente sozinhos. Talvez a vida inteligente sexa tão rara que somos a primeira a evoluir em nossa galáxia, possivelmente no universo observável inteiro. Se isso for verdade, então temos uma responsabilidade cósmica. Somos os olhos a través dos quais o universo se vê. Os ouvidos, através dos quais escuta súa propia sinfonía. A mente, a través da cual contempla súa propia existencia. Se destruirmos a nós mesmos a través de guerra nuclear, colapso ecolóxico ou cualquier unha das outras formas criativas que inventamos para nosa autodestruição, non estaremos apenas matando billóns de humanos. Estaremos silenciando a única voz que o cosmos ten. Pense niso. Por 13,8 billóns de anos, o universo existiu sen consciencia. Galaxias giraban, estrelas nascían e morrían, planetas se formaban e se disolvían. Tudo gobernado por leis cegas da física, sen propósito, sen significado, sen ninguén para testemuñar. Até que en un pequeno planeta orbitando unha estrela común, en un brazo espiral de unha galaxia mediana, a materia se organizou de unha forma tan complexa que se tornou capaz de se preguntar de onde veio. Nós somos esa materia autoconsciente. E se desaparecermos, o universo pode voltar a ser cego novamente. Pelo menos aquí. Pelo menos agora. Mas há boas noticias. Muito en breve teremos dados que poden comezar a distinguir entre esas cinco teorías. Experimentos que están sendo realizados agora ou serán lanzados na próxima década poden fornecer evidencias cruciais. O telescopio espacial James Webb, lanzado en 2021, ya está observando as galaxias máis distantes e antigas que jamais vimos. Galaxias que se formaron apenas algunhas centenas de millóns de anos após a grande explosão. Se a teoría do grande ricochete está correta, esas galaxias antigas poden mostrar padrões estraños. Estruturas que non deberían estar lá tão cedo. Asimetrías que foron herdadas do universo anterior a través do ricochete cuántico. Detectores de ondas gravitacionais como o LIGO ya revolucionaron a astronomía. Eles detectan as ondulações no espazo-tempo causadas por colisões de buracos negros e estrelas de neutróns. Mas os próximos detectores, como o LISA, planexado para ser lanzado na próxima década, serán sensíveis a ondas gravitacionais de frecuencias moito máis baixas. Ondas que poden ter sido xeradas durante a grande explosão en sí. Se a inflación cósmica aconteceu da maneira que pensamos, debería ter criado un fundo de ondas gravitacionais primordiais. Detectalas confirmaría a inflación e nos daría informações cruciais sobre como ela funcionou. E tal vez, apenas tal vez, pistas sobre o que a iniciou. Experimentos medindo a polarización da radiación cósmica de fundo con precisión cada vez maior poden detectar os círculos concéntricos que Penrose prevé deberían estar lá se seu modelo cíclico conforme está correcto. Até agora, as detecções son controversas, mas telescopios mellores están chegando. En 10 anos, teremos dados bons o suficiente para confirmar ou refutar definitivamente esa previsão específica. E há experimentos aínda máis exóticos no horizonte. Físicos na Universidade de Viena están tentando detectar efeitos cuánticos da gravidade en laboratorio. Se conseguiren, será a primeira vez que observaremos gravidade cuántica directamente. Iso podería abrir camiño para testar previsões da gravidade cuántica en lazos que sustenta o cenario do grande ricochete. Outros cientistas están procurando por evidencias de dimensões extras. Se a teoría das membranas está correcta, pode haber asinaturas sutís de dimensões extras en colisões de partículas de alta enerxía. O grande colisor de hadrons na Suiza e futuros aceleradores poden detectalas, ou non, mas estamos procurando. A questão crucial é, mesmo que eses experimentos fornezan evidencias para unha teoría en detrimento de outras, iso realmente responderanos a pergunta orixinal sobre o que veio antes da grande explosão? Ou apenas empurrará o misterio un paso para atrás? Se confirmarmos a cosmoloxía cíclica, aínda teremos que perguntar: o que iniciou os ciclos? Se confirmarmos a inflación eterna, aínda teremos que preguntar: o que iniciou o campo inflacionario? Se confirmarmos o grande ricochete, aínda teremos que preguntar: houve un primeiro ricochete ou eles são realmente infinitos? Talvez essas perguntas não tenham respostas. Talvez a própria estrutura da causalidade entre em colapso quando olhamos para trás além de certo ponto. Talvez tenhamos que aceitar que algumas coisas simplesmente são, sem causa ou razão anterior. Ou talvez não. Talvez a próxima geração de físicos, armados com teorias que ainda não inventamos e experimentos que ainda não concebemos, finalmente resolverá o mistério definitivamente. Eu gostaria de acreditar nisso. Mas honestidade me força a admitir que é igualmente possível que estejamos nos aproximando dos limites permanentes do conhecimento humano. E talvez isso seja apropriado. Talvez seja bom que não saibamos tudo, que ainda haja mistérios genuínos, que o universo ainda possa nos surpreender. Pense em como seria entediante se soubésemos todas as respostas. Se tivésemos uma teoría de tudo completa que explicase cada fenómeno do maior aglomerado de galaxias ao menor quantum. Se não houvese mais perguntas a fazer, apenas detalles a preencher. Que tipo de existencia sería esa para uma especie que evoluiu para ser curiosa? Nosa ignorancia não é uma vergonha, é uma oportunidade. Cada pergunta não respondida é um convite para investigar mais profundamente. Cada misterio não resolvido é um desafío para sermos mais inteligentes, mais criativos, mais corajosos em nosa busca pela verdade. E há algo profundamente honesto em admitir que não sabemos, que estamos fazendo noso mellor com evidencias limitadas e cérebros evoluídos para sobreviver nas sabanas africanas, não para compreender a orixem do cosmos. Que podemos estar errados sobre tudo. Esa humildade intelectual é precisamente o que separa a ciencia real da pseudociencia. A ciência diz: "Aqui está nosa mellor compreensão atual baseada nas evidencias disponíveis. Mas estamos abertos a mudar de ideia se novas evidencias surxirem." A pseudociencia diz: "Sabemos a verdade absoluta e cualquier evidencia contraria debe estar errada." A ciencia é confortável com a incerteza, prospera nela, cresce a partir dela, e talvez devésemos aprender a fazer o mesmo em nossas próprias vidas. Quantas vezes você evitou fazer uma pergunta difícil porque tinha medo da resposta? Quantas vezes fingiu certeza quando realmente estaba incerto? Quantas vezes se apegou a uma crença apenas porque admitir que estaba errado seria muito desconfortável? O universo nos ensina uma lição aqui. Está tudo bem não saber. Está tudo bem dizer "não sei, mas estou tentando descobrir". Esa frase, "não sei, mas estou tentando descobrir", pode ser a mais honesta e corajosa que cualquier ser humano pode pronunciar. Mas aqui está uma posibilidade final que precisamos considerar. Uma que é tão radical que a maioría dos físicos nem sequera contempla seriamente. E se a pergunta "o que existía antes da grande explosão" estiver fundamentalmente mal formulada? E se a própria noção de "antes" não fizer sentido no contexto da orixem do universo? Pense em perguntas que parecem fazer sentido, mas na verdade não fazem. O que está ao norte do Polo Norte? A pergunta gramaticalmente está bem formada, mas não tem resposta porque norte deixa de ter significado no Polo Norte. Não há mais norte para ir quando você está no ponto mais ao norte possível. Da mesma forma, "o que aconteceu antes do começo do tempo" pode ser uma pergunta sem sentido. Se o tempo comezou com a grande explosão, então "antes" literalmente não existe. Não é que não sabemos o que estaba lá, é que lá não estaba em lugar nenhum porque não había então para estar. Stephen Hawking fez exatamente este argumento. Ele dice que perguntar o que veio antes da grande explosão é como perguntar o que está a 1 quilómetro ao sul do Polo Sul. É uma questão de categoría errada. Aplica um conceito, anterioridade temporal, a uma situação onde ese conceito não se aplica. Mas então, como explicamos a grande explosão? Se nada veio antes dela, como ela aconteceu? E Hawking tinha uma resposta. Ele dice que a grande explosão não precisa de explicação em termos de algo anterior. Ela simplesmente é uma condição de contorno do universo. O universo existe. Sempre existiu, no sentido de que para todo momento de tempo que você pode especificar, o universo existe nese momento. Não há momento de tempo onde o universo não existe. Portanto, o universo é eterno. Não no sentido de durar para sempre, mas no sentido de que a questão de quando começou não tem significado. Isso satisfaz você? Provavelmente não. Noso cérebro evoluiu para pensar em termos de causa e efeito. Tudo o que acontece tem uma causa anterior. É assim que navegamos o mundo. É assim que planejamos o futuro. É assim que aprendemos com o passado. A ideia de algo acontecendo sem uma causa nos deixa profundamente desconfortáveis. Mas o universo não tem obrigação de nos fazer sentir confortáveis. A realidade é o que é, independentemente de nossas preferências ou intuições. E talvez na escala da orixem cósmica, nossas intuições cotidianas simplesmente não se apliquem. A mecânica quântica já nos ensinou isso. No mundo quântico, partículas podem estar em dois lugares ao mesmo tempo. Podem se influenciar instantaneamente através de distâncias arbitrárias. Podem surgir do vácuo e desaparecer de volta para ele. Nada disso faz sentido intuitivo. Mas é assim que a realidade funciona no nível fundamental. Talvez a cosmologia esteja nos ensinando uma lição similar. Que na escala da orixe do universo, conceitos como antes e depois, causa e efeito, comezo e fin, simplesmente non funcionan da maneira que esperamos. Que precisamos expandir nosa compreensão da realidade para acomodar posibilidades que nosa evolución nunca nos preparou para contemplar. Você está pronto para facer iso? Para abandonar noções intuitivas que parecían obvias? Para aceitar que o universo pode ser máis estraño do que você é capaz de imaginar? Entón, voltemos á pregunta orixinal. O que existía antes da grande explosão? Depois de explorar cinco teorías científicas diferentes, depois de considerar evidencias cosmolóxicas e argumentos filosóficos, depois de enfrentar os limites do coñecimento humano, cual é a resposta? A resposta honesta é: non sabemos. E iso está perfeitamente ben. Mas sabemos algo máis importante. Sabemos que a pregunta en sí é significativa, que vale a pena facer, que o simples ato de preguntar nos torna humanos de unha forma profunda. Porque olle ao seu redor. Cuántas outras coisas no universo facen preguntas? Cuántas estrelas contemplan súa propia natureza? Cuántos planetas se preguntan sobre súas orixens? Cuántas galaxias escreven ecuações tentando entender as leis que as gobernan? Apenas nós. Até onde sabemos, apenas nós. E iso nos torna preciosos de unha forma que transcende cualquier medida. Non porque somos especiais no sentido de termos sido criados con propósito divino, mas porque somos especiais no sentido estatístico. Somos improbáveis. Somos raros. Somos a exceção nun universo que é mayoritariamente rocha inerte, gas sen sentido e vácuo vacío. Você ya parou para pensar verdadeiramente sobre o que foi necesario para você existir? Non apenas no sentido biolóxico de seus pais se encontraren, mas no sentido cósmico profundo. Primeiro, o universo teve que ter exactamente as leis da física correctas. Se a forza da gravidade fose apenas 1% máis forte ou máis fraca, estrelas non poderían se formar da maneira que se forman. Sen estrelas, sen elementos pesados. Sen elementos pesados, sen planetas rochosos. Sen planetas rochosos, sen vida como a coñecemos. Se a forza electromagnética fose lixeiramente diferente, átomos non poderían se formar. Se a forza nuclear forte fose un pouco máis fraca, prótons decaerían e non habería núcleos atómicos estáveis. Se fose un pouco máis forte, todos os prótons no universo primordial teríanse fundido en elementos pesados e non habería hidroxenio para alimentar as estrelas. A lista continúa. Decenas de constantes físicas fundamentais, todas perfeitamente axustadas para permitir a existencia de estrutura complexa. Mude cualquier unha delas por unha frazón de 1% e o universo sería radicalmente diferente. Probablemente estéril. Iso é o que os físicos chaman de problema do axuste fino. E é un problema real. Ou você aceita que somos incribelmente sortudos de existir no único universo posíbel con esas constantes específicas. Ou você aceita a teoría do multiverso, que existen infinitos universos con todas as combinações posíveis de constantes, e obviamente só podemos existir en un onde as constantes permiten nosa existencia. Nenhuma das opções é completamente satisfatoria. A primeira parece exixir unha coincidencia cósmica tão improbável que beira o milagroso. A segunda multiplica entidades além da necesidade, criando infinitos universos que nunca podemos observar apenas para explicar por que o noso ten as propiedades que ten. Mas independentemente de cual explicación você prefere, o fato permanece. Você existe. Contra probabilidades astronómicas, você está aquí, consciente, pensante, capaz de se preguntar sobre súa propia orixen. Entón, depois que o universo teve que ter as leis certas da física, ele teve que evoluir da maneira certa. A grande explosão teve que producir a proporción correcta de materia e antimateria, con apenas unha en un billón de partículas de materia sobrevivendo á aniquilación. Esa minúscula asimetría é tudo que existe. Tudo que você pode ver é feito desa pequena sobra. As primeiras estrelas tiveron que se formar, viver e morrer. Criando elementos pesados. Pelo menos uma geração, possivelmente várias, de estrelas teve que completar seu ciclo de vida antes que nosso Sol pudesse nascer de uma nuvem de gás enriquecida com carbono, oxigênio, ferro e todos os outros elementos necessários para planetas e vida. O Sol teve que se formar no lugar certo da galáxia, não muito perto do centro turbulento, onde radiação intensa e eventos cataclísmicos são comuns. Não muito longe na periferia, onde elementos pesados são raros. Exatamente no lugar certo, numa zona habitável galáctica. A Terra teve que se formar na distância certa do Sol. Não muito perto para ser um deserto escaldante como Vênus. Não muito longe para ser uma bola de gelo como Marte. Na zona habitável onde água líquida pode existir na superfície. A Terra teve que ter o tamaño certo, grande o suficiente para ter gravidade suficiente para reter uma atmosfera, pequena o suficiente para não acumular uma atmosfera de hidrogênio e hélio como os gigantes gasosos. A Lúa teve que se formar, probablemente a través de uma colisão gigantesca entre a Terra primordial e um corpo do tamaño de Marte. A Lúa estabiliza a inclinação axial da Terra, dándonos estações climáticas relativamente estáveis ao longo de bilhões de anos. Sem essa estabilidade, a vida complexa teria tido muito mais dificuldade em evoluir. Júpiter teve que existir, agindo como um aspirador de vácuo cósmico, sua imensa gravidade desviando muitos cometas e asteroides que de outra forma bombardeariam a Terra interior. Sem Júpiter, impactos cataclísmicos seriam muito mais frequentes, potencialmente impedindo o desenvolvimento de vida complexa. E então, depois que todas essas condições astronômicas foram satisfeitas, a vida teve que começar. E ainda não sabemos como isso aconteceu. Temos teorias. Experimentos mostraram que os blocos de construção da vida, aminoácidos e bases nucleicas, podem se formar espontaneamente sob condições que provavelmente existiam na Terra primordial. Mas o salto de moléculas orgânicas para a primeira célula viva autorreplicante permanece misterioso. Alguns cientistas pensam que aconteceu em fontes hidrotermais no fundo do oceano. Outros pensam que começou em lagoas rasas evaporando. Alguns até propõem que a vida começou no espaço e foi trazida para a Terra por meteoritos. Não sabemos. Mas de alguma forma aconteceu. E aparentemente aconteceu rápido. Há evidências de vida já há 3,8 bilhões de anos, apenas algumas centenas de milhões de anos depois que a Terra esfriou o suficiente para ter oceanos. E então essa vida teve que sobreviver, evoluir. A través de bilhões de anos de mudanças climáticas, bombardeios de asteroides, erupções vulcânicas macizas, eras glaciais, níveis de oxigênio flutuantes. Varias veces, a vida quase foi extinta completamente. No evento de extinção Permiano-Triásico, há 252 milhões de anos, mais de 95% de todas as espécies mariñas e 70% das espécies terrestres morreram. Mas a vida sobreviveu. Sempre sobreviveu. E eventualmente se diversificou novamente. E então, muito recentemente, apenas algumas centenas de milhares de anos atrás, surgiu uma espécie com cérebros grandes o suficiente para desenvolver linguagem, cultura, ciência. Uma espécie que poderia passar conhecimento de geração em geração não através de genes, mas através de ensino. Uma espécie que poderia fazer perguntas sobre o universo e desenvolver métodos para respondê-las. E aqui você está, o produto final de 13,8 bilhões de anos de evolução cósmica. Feito de átomos forjados nas estrelas, carregando em seu DNA a história de bilhões de anos de ancestrais lutando para sobreviver. Possuindo um cérebro de 86 bilhões de neurônios, a estrutura mais complexa que conhecemos em qualquer lugar do universo. E esse cérebro extraordinário está assistindo a este vídeo, tentando entender o que veio antes da grande explosão, conectándose a través de fotões atravessando circuitos de computador com as ideias de físicos que dedicaram suas vidas a tentar responder as perguntas mais profundas sobre a realidade. Você percebe o milagre disso? Não o milagre sobrenatural, mas o milagre estatístico, o milagre da complexidade emerxindo do caos, o milagre da consciência surxindo da matéria inconsciente. Há um experimento mental que os astrônomos às vezes fazem, chama-se calendário cósmico. Você comprime toda a história do universo em um único ano. Vamos fazer isso agora. 1 de janeiro, 0 hora. A grande explosão acontece. O universo nasce. Durante todo janeiro e fevereiro, o universo é apenas un plasma quente de partículas elementares. Sen átomos, sen estrutura, sen luz visível. Maio. As primeiras galaxias comezan a se formar. Setembro. 9 meses depois do inicio do ano cósmico, noso sistema solar finalmente nace. A Terra se forma poucos días depois. Final de setembro. A vida surxe na Terra. Durante todo outubro, novembro e a maior parte de decembro, a vida permanece simples. Apenas células únicas, bacterias, algas, nada que você recoñecería como animal ou planta. 15 de decembro. Vida multicelular complexa finalmente aparece. 26 de decembro. A explosão cambriana. Os océanos de repente se enxen de unha diversidade incrível de vida animal. 30 de decembro. Os dinosauros dominan a Terra. 31 de decembro, ás 6 da tarde. Un asteroide mata aos dinosauros. Mamíferos comezan a diversificar. 31 de decembro, ás 23 horas e 52 minutos. 8 minutos antes da meia-noite do último día do ano cósmico, aparecen os primeiros humanos anatómicamente modernos. Toda a historia rexistrada da humanidade, tudo de Sumer e Exito antigo até hoxe, acontece nos últimos 14 segundos dese ano cósmico. A era científica, os últimos 400 anos desde Galileo e Newton, é menos de un segundo. Súa vida inteira? Unha fração de segundo. Un piscar de ollos cósmico tão breve que o cronómetro universal mal o rexistra. E aínda asín, neses poucos segundos, descobrimos a relatividade, a mecánica cuántica, a estrutura do DNA, a idade do universo, a existencia de buracos negros e enerxía escura. Enviamos ondas para os confins do sistema solar e para a superficie de Marte. Detectamos ondas gravitacionais de colisões de buracos negros que aconteceron billóns de anos atrás. En poucos segundos cósmicos, pasamos de ollar para as estrelas con admiración a entender que elas son fornallas nucleares a anos luz de distancia. Compreendemos nosa propia insignificancia cósmica e aínda asín continuamos facendo preguntas, continuamos procurando respostas, continuamos nos recusando a aceitar ignorancia cuando coñecimento é posível. Iso non é nada menos que extraordinario. Entón, chegamos ao fin desta xornada. Exploramos cinco teorías científicas sobre o que existía antes da grande explosão. Confrontamos os limites do coñecimento humano. Contemplamos nosa propia insignificancia cósmica e noso significado precioso. O que você debería facer con esa información? Ben, aquí está o que eu suxiro. Non faça nada. Ou faça tudo. A escolla é súa. Você podería voltar para súa vida exactamente como era antes de asistir a este vídeo. Ir traballar amañá, pagar súas contas, preocuparse con seus problemas cotidianos. E iso estaría completamente ben. Saber sobre cosmoloxía cíclica conforme non paga o aluguel. Entender inflación eterna non cura doenzas. Contemplar o vácuo eterno non alimenta crianzas famintas. Mas também poderia deixar isso mudar você. Não de maneira dramática e óbvia, mas sutilmente, profundamente. Poderia fazer você olhar para o céu noturno com mais admiração. Perceber que cada fóton de luz das estrelas viajou anos ou séculos ou milênios através do vazio, para finalmente atingir seus olhos neste momento preciso. Poderia fazer você valorizar mais sua vida. Perceber que sua existência é estatisticamente improvável a ponto de ser quase impossível. Que você ganhou uma loteria cósmica apenas por estar aqui. Poderia torná-lo mais gentil. Porque se todos somos feitos das mesmas estrelas, se todos compartilhamos a mesma origem cósmica improvável, então nossas divisões artificiais de raça, nacionalidade, religião parecem pequenas em comparação. Poderia torná-lo mais humilde. Porque quando você realmente entende quão vasto é o universo e quão pequenos somos nele, preocupações ego se dissolvem. Você percebe que seus problemas, por mais reais que sejam para você, são invisíveis na escala cósmica. Mas também poderia torná-lo mais corajoso. Porque se o universo pode criar consciência do caos, se a vida pode emergir da rocha morta, se a complexidade pode surgir da simplicidade, então o que mais é possível? Que problemas você poderia resolver se aplicasse a mesma criatividade e persistência que o universo aplicou para criar você? E aqui está algo crucial que precisa ser dito. Esta história não está terminada. A história de como entendemos o universo, a história de como respondemos a perguntas sobre o que veio antes da grande explosão, ainda está sendo escrita. Talvez você, assistindo agora, seja a pessoa que fará a próxima grande descoberta. Talvez em 10 anos você esteja trabalhando num detector de ondas gravitacionais e detecte um sinal que confirme uma dessas teorias. Talvez você desenvolva uma nova estrutura matemática que unifique a mecânica cuántica e a relatividade geral de uma forma que ninguém pensou antes. Ou talvez você inspire a alguém que fará. Talvez você tenha uma filha que um dia se tornará física. Talvez você ensine a um aluno que desenvolverá a teoria final. Talvez você simplesmente vote por líderes que financiam pesquisa científica em vez de cortá-la. Toda grande descoberta científica foi feita por pessoas, não por xenios míticos trabalhando isoladamente, mas por humanos reais, muitas vezes trabalhando em equipes, construindo sobre o trabalho de gerações anteriores, cometendo erros e os corrigindo, tendo intuições que se provaram erradas e tendo insights que abriram campos inteiros. Roger Penrose, que desenvolveu a cosmoloxía cíclica conforme, começou como um estudante común. Paul Steinhardt, que propôs universos de membranas colidindo, era apenas uma criança fascinada pelas estrelas. Andrei Linde, que descubriu a inflación eterna, cresceu na Unión Soviética, onde recursos eram escasos, mas curiosidade era abundante. Todos eles eram apenas pessoas, pessoas inteligentes, dedicadas, apaixonadas, sim, mas pessoas. Não diferentes de você em nenhum aspecto fundamental. A única diferença? Eles fizeram a escolha de dedicar suas vidas a tentar responder essas perguntas. E agora seus nomes estão nos libros de história da ciência. Seus nomes poderiam estar lá também. Ou talvez não. Talvez você faça contribuições diferentes, mas igualmente valiosas para o mundo. Talvez você crie arte que inspire outros. Talvez você crie crianças que mudarão o mundo. Talvez você simplesmente viva uma vida boa, tratando as pessoas com bondade, deixando o mundo um pouco melhor do que o encontrou. Tudo isso importa. Tudo isso é significativo. Porque no final não somos medidos pela escala cósmica. Somos medidos pela escala humana. Pelas vidas que tocamos, pela gentileza que mostramos, pelo conhecimento que criamos e compartilhamos. Lembra como começamos? Eu disse que neste exato momento, enquanto você assiste a este vídeo, o universo está se expandindo. Galáxias se afastando umas das outras, o espaço crescendo. E isso ainda é verdade. Ainda está acontecendo. Cada segundo que pasou desde que você começou a assistir, o universo ficou um pouco maior. A luz das galáxias distantes teve um pouco mais de espaço para atravessar para chegar até nós. Mas agora você sabe algo mais. Sabe que essa expansão pode não ser o começo da história. Que pode haber camadas de realidade além do que podemos ver. Universos anteriores, dimensões extras, multiversos de posibilidades infinitas. Você sabe que a pergunta sobre o que veio antes pode não ter uma resposta simples. Ou pode não ter resposta alguma. Ou pode ter cinco respostas diferentes, todas igualmente válidas, todas igualmente estranhas. E mais importante, você sabe que está tudo bem não saber. Que a incerteza não é fraqueza. Que admitir ignorância é o primeiro passo para o conhecimento. O universo guarda seus segredos bem guardados, mas está disposto a revelá-los para aqueles pacientes o suficiente para perguntar as perguntas certas e corajosos o suficiente para aceitar as respostas, não importa quão perturbadoras sejam. Então, continuemos perguntando, continuemos procurando, continuemos nos recusando a aceitar que já sabemos tudo que há para saber. Porque em algum lugar lá fora, ou talvez em algum lugar aqui dentro, nas estruturas cuánticas do próprio espaço-tempo, está a resposta para o que veio antes da grande explosão. E talvez, apenas talvez, seremos nós, seres humanos improváveis neste planeta improvável, orbitando esta estrela común, que finalmente a encontraremos. Antes de terminarmos, deixe-me fazer algumas perguntas. Não perguntas retóricas, mas perguntas genuínas que gostaria que você contemplase. Se soubese com certeza que o universo é cíclico e tudo o que você faz se repetirá infinitas vezes, você viveria sua vida diferente? Se soubese que existem infinitas versões de você em universos paralelos, fazendo todas as escolhas possíveis, isso faria suas escolhas parecerem mais ou menos significativas. Se soubese que somos completamente sozinhos no universo, a única consciência em trilhões de galáxias, isso mudaria como você trata outras pessoas? Se soubesse que muito em breve na escala cósmica você não estará mais aqui, que tudo o que você fará será esquecido, isso faria você querer fazer mais com o tempo que tem? Não há respostas certas para essas perguntas, mas vale a pena fazê-las. Porque essas são as perguntas que transformam cosmologia abstrata em filosofia pessoal, que conectam o maior com o menor, que fazem da ciência algo mais que apenas fatos e equações. E finalmente, aqui está meu último pensamento para você. O fato de que você assistiu a este vídeo até o fim diz algo sobre você. Diz que você é curioso, que você está disposto a contemplar ideias complexas, que você não se contenta com respostas fáceis para perguntas difíceis. Essas qualidades são preciosas, cultive-as, nutra-as. Não deixe um mundo que muitas vezes recompensa certeza rápida em vez de curiosidade paciente roubar seu senso de admiração. Olhe para cima às vezes. Lembre-se de onde você veio. Lembre-se de que você é poeira estelar contemplando estrelas. Que você é uma maneira do universo conhecer a si mesmo. E quando a vida parecer difícil, quando seus problemas parecerem esmagadores, lembre-se do calendário cósmico. Lembre-se de que sua vida é um piscar de olhos. Não deixe que isso faça seus problemas parecerem sem importância. Mas deixe que coloque as coisas em perspectiva. Você tem este momento, este breve, precioso, improvável momento de consciência. Use-o bem, seja gentil, seja curioso, seja corajoso. Faça perguntas impossíveis. E quando não encontrar respostas, faça perguntas melhores. O universo existiu por 13,8 bilhões de anos antes de você. Existirá por trilhões de anos depois. Mas agora, neste momento, você existe. E isso é um milagre. Obrigado por fazer esta jornada comigo. Continue olhando para cima. Continue fazendo perguntas. Continue se maravilhando com este cosmos estranho e maravilhoso que de alguma forma criou você. E lembre-se, não sabemos o que veio antes da grande explosão, mas sabemos o que vem depois. Você, nós, este momento, esta conversa, esta busca compartilhada por entendimento. E talvez no final isso sexa a resposta suficiente. Mas antes de nos despedirmos completamente, quero que você faça um último exercício mental comigo. Um experimento de imaginação que pode mudar como você vê tudo isso. Imagine que estamos no ano 2125, exatamente 100 anos no futuro. Você não está mais aqui, obviamente, mas a humanidade ainda está. E ela fez progresso extraordinário. Os detectores de ondas gravitacionais de terceira geração confirmaron definitivamente a existência de ondas gravitacionais primordiais da inflação cósmica. A assinatura dessas ondas revelou algo inesperado: padrões que só fazem sentido se o campo inflacionário foi iniciado por um evento específico, não uma flutuação quântica aleatória, mas algo mais estruturado. Talvez o ricochete de um universo anterior. Talvez uma colisão de membranas. A evidência não é conclusiva, mas estreita as possibilidades. Telescópios espaciais orbitando além de Plutão, longe da luz e radiação do Sol, mapearon a radiação cósmica de fundo com precisão 1000 veces maior que qualquer coisa que tínhamos em 2025. E encontraron algo: anomalías sutis. Padrões que não deberían estar lá. Talvez os círculos de Penrose. Talvez algo completamente diferente. Mas definitivamente, algo que aponta para a estrutura antes da grande explosão. Experimentos de física de partículas em aceleradores do tamanho de continentes, construídos em órbita lunar para evitar limitações terrestres, detectaron evidências de dimensões extras. Não conclusivas, mas sugestivas. A teoría das cordas, que em 2025 ainda era puramente matemática, agora tem suporte experimental preliminar. E mais importante, uma nova geração de físicos teóricos, usando inteligência artificial para explorar espaços de posibilidades matemáticas que cérebros humanos sozinhos nunca poderiam navegar, desenvolveu uma teoría unificada que reconcilia a mecânica quântica com a relatividade geral. E essa teoría faz previsões específicas sobre o que aconteceu no instante da grande explosão. Previsões que estão sendo testadas. Nesse futuro imaginado, a humanidade ainda não sabe com certeza absoluta o que veio antes, mas está muito mais perto. As cinco teorías que discutimos não são mais todas igualmente plausíveis. Algumas foram descartadas. Outras refinadas. E novas teorías que você en 2025 nem podería conceber emerxiron. E sabe de algo interesante? Os libros de historia dese futuro mencionan este momento. O inicio do século XXI, cando a cosmoloxía moderna estaba apenas comezando a facer preguntas serias sobre o antes da grande explosão. Cuando físicos como Penrose, Steinhardt, Linde, Vilenkin estaban plantando as sementes de ideas que levarían décadas para florescer. E tal vez, apenas tal vez, mencionen você. Non pelo nome, claro, mas como parte da xeración que se recusou a aceitar que algunhas preguntas eran moito grandes para facer. Que asistiu a vídeos como este, leu libros de ciencia popular, apoiou financiamento para a pesquisa fundamental, inspirou a próxima xeración de cientistas. Você é parte desa historia. Mesmo que nunca entre nun laboratorio, mesmo que nunca escreva unha ecuación, mesmo que nunca faça unha descoberta formal. Você é parte da corrente humana de curiosidade que se estende do pasado distante até o futuro distante. E iso importa. Há unha razón pela cual dediquei tanto tempo a esta questão sobre o que veio antes da grande explosão. Non é apenas curiosidade abstrata. É porque acredito que a próxima xeración de humanos fará preguntas mellores que a nosa. E precisamos estar prontos para respondelas honestamente. Crianzas nascendo hoxe crecerán nun mundo onde exoplanetas son coñecidos, onde ondas gravitacionais son detectadas rotineiramente, onde computadores cuánticos comezan a revelar a extrañeza cuántica en escala macroscópica. Para elas, o universo será máis extraño e máis maravilloso que para cualquier xeración anterior. E elas farán preguntas. Oh, elas farán preguntas. Unha crianza de 10 anos en 2035 preguntará: "Se o tempo comezou con a grande explosão, o que fez o tempo comezar?" E non aceitará respostas vagas. Exixirá especificidade, mecanismos, evidencias. Un adolescente en 2045, tendo aprendido sobre mecánica cuántica na escola, preguntará: "Se partículas podem estar em superposição de estados, o universo inteiro pode estar em superposição de ter começado e não ter começado?" E essa não será uma pergunta tola. Será uma pergunta profunda sobre a interpretação da mecânica quântica aplicada à cosmologia. Um estudante universitário em 2055 estudará as cinco teorias que discutimos hoje e perguntará: "Por que escolher? Por que não podem estar todas certas em algum sentido mais profundo que ainda não entendemos?" E pode estar certo. Pode haver uma metateoria que engloba todas as cinco como casos especiais. Essas futuras gerações precisarão de nós para sermos honestos, para admitirmos o que sabemos e o que não sabemos, para não fingir certeza onde há apenas probabilidade, para não simplificar complexidade além do reconhecimento. Mas também precisarão de nós para sermos inspiradores, para mostrarmos que não saber não é falha, que mistério não é fraqueza, que as mellores perguntas são aquelas que não têm respostas fáceis. Você fará parte de ensinar essas crianças? Talvez não formalmente. Talvez nunca entre numa sala de aula, mas através de suas ações, através de como você fala sobre ciência, através de se você apoia ou menospreza a curiosidade intelectual, você ensinará. Que lição você quer que elas aprendam? E aqui está algo que precisa ser dito, especialmente para aqueles que chegaram até aqui neste vídeo. Você agora sabe coisas que a vasta maioria da humanidade não sabe. Você sabe que a grande explosão pode não ter sido o começo, que existen teorías científicas legítimas sobre o que veio antes, que o universo pode ser cíclico, ou um multiverso, ou pode ricochetear eternamente, ou pode emerxir de um vácuo eterno. Você sabe que a realidade é mais extraña que cualquier ficção. E há físicos gañadores do Nobel propondo seriamente que vivemos nunha membrana tridimensional flutuando en dimensões extras. Que o universo observável pode ser apenas unha bolla nun océano infinito de universos con diferentes leis da física. Ese coñecimento ven con responsabilidade. A responsabilidade de non distorcelo, de non transformar esas teorías científicas rigorosas en pseudociencia New Age, de non dicer que a física cuántica proba que você pode manifestar realidade con seus pensamentos, porque non proba. De non afirmar que a teoría das cordas confirma chakras ou meridianos de enerxía, porque non confirma. A responsabilidade de compartillar con precisión. Cando alguén preguntar o que você aprendeu, cóntelles sobre as cinco teorías, mas tamén cóntelles que son teorías. Que algumas têm mais suporte que outras, que nenhuma está probada definitivamente. Que a ciência é um processo, não uma coleção de fatos imutáveis. A responsabilidade de inspirar sem exagerar. Sim, essas ideias são fascinantes. Sim, mudam como vemos a realidade. Mas não, elas não tornam o seu trabalho diário sem sentido. Não invalidam amor, arte, beleza, conexão humana. Se algo, tornam essas coisas mais preciosas porque existem apesar da vastidão indiferente do cosmos. A responsabilidade de permanecer humilde. Você assistiu a um vídeo, leu algumas ideias. Isso não faz de você um especialista. Físicos dedicam décadas estudando essas teorias. Respeitam a complexidade, a dificuldade, a incerteza. Você também deveria. Mas, acima de tudo, a responsabilidade de permanecer curioso. De não tratar este vídeo como a palavra final sobre o assunto. De continuar aprendendo. De ler artigos. De assistir a palestras. De fazer perguntas. De revisar suas opiniões quando novas evidências surgirem. Porque o conhecimento que você ganhou hoje é valioso, mas apenas se você o usa bem. Aqui está um último experimento mental. Mais estranho que os outros, mas fique comigo. Imagine que descobrimos uma forma de enviar uma mensagem através do ricochete quântico. Uma mensagem que sobreviveria ao colapso e renascimento do universo e seria recebida pela próxima civilização que evoluísse no próximo ciclo cósmico. Qual mensagem você enviaria? Seria um aviso? Cuidado, civilização futura. Estas são as armadilhas que encontramos, os erros que cometemos, as formas como quase nos destruímos. Seria conhecimento? Aqui estão as leis da física que descobrimos, as equações que governam a realidade, o mapa de como a natureza funciona. Seria arte? Aqui está nossa música, nossa poesia, nossas pinturas, a evidência de que havia beleza aqui, que havia alma, que havia mais que apenas física e química. Seria filosofia? Aqui está o que aprendemos sobre significado e propósito e como viver bem numa realidade indiferente. Ou seria simplesmente isto? Nós existimos. Por um breve momento cósmico, houve consciência aqui. Olhamos para as estrelas e nos perguntamos de onde viemos. Não encontramos todas as respostas, mas continuamos procurando. E nesse procurar, encontramos significado. Pessoalmente, eu enviaria uma pergunta. Não uma resposta, mas uma pergunta. A mesma pergunta que motivou este vídeo inteiro. O que veio antes de você? Porque essa pergunta, independente da forma específica do cosmos, é universal. Toda consciência que emerge quer saber suas origens. E ao fazer essa pergunta, ao dedicar recursos e tempo e vidas para respondê-la, provamos que somos mais que apenas matéria se movendo aleatoriamente de acordo com leis cegas. Provamos que importamos. Pelo menos para nós mesmos. E agora, finalmente, chegamos à última verdade. A verdade que sustenta tudo o que discutimos, todas as cinco teorias, toda a ciência, toda a filosofia. A verdade é esta: você está vivo agora. Não no passado, não no futuro. Agora. E agora é tudo o que você tem. Todo o passado existe apenas em suas memórias e em registros deixados para trás. Todo o futuro existe apenas em suas esperanças e planos. Mas agora, este momento exato, este é real de uma forma que passado e futuro nunca podem ser. En este agora, você tem escolhas a fazer. Você pode viver como se suas ações não importassem porque o universo é vasto e indiferente. Ou pode viver como se suas ações importassem precisamente porque o universo é vasto e indiferente, e você escolhe criar significado apesar disso. Você pode deixar a escala cósmica paralisado com insignificância, ou pode deixá-la libertado da ansiedade egocêntrica. Você pode ver a morte como aniquilação terrível, ou como retorno natural dos átomos que você tomou emprestado de volta ao cosmos de onde vieram. Você pode ver sua vida como trivial ou como milagrosa. A escolha, surpreendentemente, é sua. O universo não lhe diz como interpretar sua existência, apenas lhe dá existência. O que você faz com ela é sua decisão. E aqui está a coisa incrível. Mesmo que o universo sexa cíclico e tudo se repita infinitas veces, cada iteração é única para você que a vive. Mesmo que existam infinitas versões de você em universos paralelos, esta versão, aqui e agora, é a única que você experimenta. Mesmo que você sexa feito de átomos que existiron por bilións de anos e continuarán existindo por bilións máis, esta configuración específica, que é você, existirá apenas unha vez. Entón viva esta vida, esta única, preciosa, improbável vida. Sexa xentil, porque todos estamos nesa xornada cósmica xuntos, todos feitos das mesmas estrelas, todos enfrentando as mesmas preguntas últimas sobre existencia e significado. Sexa curioso, porque o universo revelará seus segredos apenas a aqueles que se importan o suficiente para preguntar. Sexa coraxoso, porque as mellores preguntas son asustadoras de facer e as respostas máis verdadeiras son desconfortáveis de enfrentar. E sexa grato. Grato por estar aquí. Grato por ser capaz de se preguntar sobre súa orixen. Grato por viver nunha era onde temos telescopios e aceleradores de partículas e computadores que nos permiten explorar esas questões con precisión sen precedentes. Nosos ancestrais ollaron para as mesmas estrelas e inventaron mitos, belos mitos, significativos mitos, mas aínda mitos. Nós ollamos para as mesmas estrelas e inventamos ciencia. E a través desa ciencia descobrimos que somos feitos desas estrelas, que non estamos separados do cosmos, mas somos o cosmos se coñecendo. Que extraordinario privilegio é iso. Entón, para encerrar, o que existía antes da grande explosão? Tal vez universos anteriores morrendo e renascendo a través de ciclos conformes infinitos. Tal vez membranas colidindo en dimensións alén da nosa percepción. Tal vez inflación eterna criando infinitas bollas de universos con diferentes leis físicas. Tal vez un ricochete cuántico de un universo en colapso. Tal vez un vacuo eterno do cual todos os universos posíveis emerxen como flutuações. Ou tal vez a pregunta en sí sexa mal formulada, aplicando conceitos temporais a unha situación onde tempo non existe. Non sabemos. Aínda non. Tal vez nunca. Mas iso non nos impede de preguntar. E non debería, porque no ato de preguntar, no esforzo de entender, na recusa de aceitar ignorancia cuando coñecimento é posível, nos tornamos completamente humanos. Nos tornamos o universo tentándose comprender. E se iso non é significado, non sei o que é. Obrigado por estar aquí. Obrigado por facer esta xornada a través do tempo e espazo, a través de teorías e filosofías, a través de coñecimento e misterio. Continúe ollando para cima. Continúe facendo preguntas imposíveis. Continúe se maravillando. Porque você, improbável leitor, feito de átomos forllados en estrelas a bilións de anos, dotado de un cerebro de complexidade incomparável, vivendo neste exacto momento da historia cósmica, cuando finalmente temos ferramentas para explorar esas questões antigas, você é parte da resposta. Você é o universo coñecendo a sí mesmo. E iso, no final, pode ser a única resposta que precisamos. Até a próxima vez que ollarmos xuntos para as estrelas e preguntarmos: "Por qué?" Antes de verdadeiramente terminarmos, há algo importante que precisa ser esclarecido. Ao longo deste vídeo, apresentei cinco teorías sobre o que existía antes da grande explosão. E tal vez você estexa se preguntando: "Cual delas ten máis evidencia? Cual debería eu acreditar?" A resposta honesta é complicada. A cosmoloxía cíclica conforme de Penrose ten a vantaxe de facer previsões específicas e testáveis sobre padróns na radiación cósmica de fundo. Os círculos concéntricos que ele alegou ter detectado en 2010 permanecen controversos. Algúns estudos independentes non conseguiron replicar seus achados. Outros encontraron evidencias suxestivas, mas non conclusivas. O veredito aínda non foi dado. A teoría das membranas colidindo de Steinhardt e Turok se baseia na teoría das cordas, que, embora matemáticamente elegante, aínda non ten evidencia experimental directa. Algunhas de súas previsões sobre a radiación cósmica de fundo foron refutadas por observações do satélite Planck, mas versões modificadas da teoría aínda son viáveis. A inflación eterna de Linde é probabelmente a teoría con máis suporte indirecto. A inflación cósmica en xeral é amplamente aceita porque resolve múltiplos problemas da cosmoloxía padrón. E se inflación aconteceu, a versión eterna é quase inevitável matemáticamente. Mas o multiverso resultante é, por definición, non observável directamente. Apenas noso universo bolla pode ser estudado. Os outros permanecen para sempre alén de noso horizonte. O grande ricochete de Ashtekar e Bojowald é matematicamente sólido dentro da estrutura da gravidade cuántica en lazos. Mas a propia gravidade cuántica en lazos, embora promisora, aínda non está confirmada experimentalmente. Competindo con outras abordaxes de gravidade cuántica, como a teoría das cordas. E distinguir entre un ricochete e unha grande explosión tradicional pode ser imposíbel se toda a información do universo anterior foi apagada. O vácuo eterno de Vilenkin e Vilcek é filosóficamente intrigante, mas científicamente problemático. O paradoxo dos cérebros de Boltzmann que discutimos suxere que algo está errado con a teoría ou con nosa comprensión de probabilidade en sistemas infinitos. Ninguén ten unha solución satisfactoria aínda. Entón, cual você debería acreditar? Nenhuma delas completamente, e todas elas provisoriamente. Esta é a esencia da ciencia. Non ofrecemos certeza absoluta. Ofrecemos nosa mellor comprensión actual, baseada nas evidencias disponíveis. E esa comprensión muda cando novas evidencias surxen. Há 50 anos, a propia ideia da grande explosão era controversa. Muitos físicos respeitáveis favoreciam teorias de estado estacionário onde o universo sempre existiu, essencialmente como é agora. Mas então vieram as evidências: a radiação cósmica de fundo, a abundância de elementos leves, a relação entre distância e velocidade de recessão das galáxias. E a grande explosão tornou-se cosmologia padrão. Talvez em 50 anos, uma das cinco teorias que discutimos hoje será similarmente aceita. Ou talvez uma teoria completamente diferente, que ainda não inventamos, emergirá como favorita. Ou talvez ainda estaremos debatendo, com evidências melhores, mas nenhuma resposta definitiva. E isso está bem. Ciencia não é sobre ter todas as respostas imediatamente. É sobre facer perguntas mellores, coletar evidencias máis precisas, refinar teorías continuamente. É un proceso, não un produto final. Se este vídeo despertou sua curiosidade e você quer aprender máis, aquí estão algumas direções para explorar. Para a cosmoloxía cíclica conforme, o propio Roger Penrose escreveu un libro chamado Ciclos do Tempo, onde el explica súa teoría en detalles accesíveis. É desafiador, mas recompensador. Para inflação e multiverso, Andrei Linde tem muitas palestras públicas disponíveis online. E o libro de Brian Greene, O Universo Elegante, oferece unha excelente introdución á teoría das cordas e ideas relacionadas. Para o grande ricochete e gravidade cuántica en lazos, Martin Bojowald escreveu Antes da grande explosão, explicando a teoría para audiencias xerais. E para unha visão máis ampla das questões cosmolóxicas, incluindo enerxía escura e o destino do universo, Até o fin do tempo, de Brian Greene, é excepcional. Mas lémbrese, ler un libro de divulgación científica non faz de você un especialista. Eses autores simplifican necesariamente para tornar as ideas accesíveis. A matemática real, as ecuações reais, os argumentos técnicos reais son moito máis complexos. Se você quer verdadeiramente entender esas teorías en profundidade, precisará estudar física formalmente. Mas os libros de divulgación son un excelente comezo. E finalmente, un agradecimento persoal a você. Você dedicou tempo para asistir a este vídeo até o fin. Numa era de distrações infinitas, onde vídeos de 15 segundos competen pela súa atención, você escolleu gastar minutos mergullando en questões cosmolóxicas profundas. Iso diz algo sobre você. Diz que você valoriza coñecimento. Que você está disposto a pensar sobre ideas complexas. Que você não se contenta con entretenimento superficial o tempo todo. Esas cualidades son raras e valiosas. Entón, obrigado por súa curiosidade, por súa atención, por estar disposto a contemplar misterios sen respostas fáceis. O universo teve que existir por 13,8 bilhões de anos, pasar por xerações de estrelas nascendo e morrendo, formar nosa galaxia e sistema solar, criar a Terra, desenvolver vida, evoluir seres humanos, producir civilización e tecnoloxía, tudo para que você pudese estar aquí neste momento facendo esta pergunta sobre o que veio antes do começo. E nese sentido, talvez você sexa a resposta que o universo estaba procurando. Talvez a razón pela cual o universo existe sexa para eventualmente criar conciencia que pode se preguntar por que o universo existe. Talvez o propósito do cosmos sexa se conhecer através de você. E se é assim, então cada momento que você gasta em admiração, cada pergunta que você faz sobre a natureza da realidade, cada vez que você olha para as estrelas e sente aquela mistura de insignificância esmagadora e significado profundo, você está cumprindo o propósito cósmico. Você é o universo se tornando consciente de si mesmo. Não há propósito maior que isso. Então continue perguntando, continue procurando, continue se maravilhando. E lembre-se, não importa o que existia antes da grande explosão, o que importa é o que existe agora. Você. Este roteiro foi criado com o objetivo de explorar uma das perguntas mais profundas que a humanidade já fez. O que existia antes do começo? Ao longo desta jornada, navegamos através de cosmologia cíclica, dimensões extras, multiversos, ricochetes quânticos e vácuos eternos. Cada teoria representa décadas de trabalho árduo por alguns dos físicos mais brilhantes do nosso tempo. Mas máis importante que as teorías específicas é a mensaxe maior: que facer preguntas imposíveis é o que nos torna humanos. Que buscar entendimento mesmo cando as respostas parecen além do alcance é nobre. Que permanecer curioso nunha realidade que não nos debe explicações é un ato de coraxem. Se você chegou até aquí, parabéns. Você é raro. Numa era de gratificación instantánea, você escolleu exploración profunda. Numa cultura de certezas superficiais, você abrazou incerteza xenuína. Numa sociedade que muitas veces ridiculariza questões filosóficas, você ousou perguntar sobre a natureza fundamental da existencia. Continue sendo assim. O universo precisa de pessoas como você.